tomamos de común acordo. Pode haber opinións de que sitio mellor. A mí particularmente me gusta máis Príncipe, e por todo son, pero a vos os gusta máis a Outa, os técnicos da casa. Nos parece moi ben. Por tanto, Feira do Libro Vigo, Praza de Compostela, Alameda, de 1 ao 7 de xullo. Adicionalmente, hai a Feira do Libro Antigo e de Ocasión, que será do 20 de xullo ao 4 de agosto, tamén na Praza de Compostela. E, por tanto, ligamos a Praza de Compostela xa para sempre, forever and ever, como lugar de as Feiras do Libro. 15.000 euros. A Feira do Libro Novo volve á ubicación da Praza de Compostela. Ademais, temos que decir que despois de 10 anos, unha ubicación maravillosa. De verdade que desde aquí, grazas a ambos dous por apoiar esa nosa decisión. Os financiadores da Feira do Libro Novo de Vigo e a Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra, o Concello de Vigo, de feito, e como financiador privado, Cafés Candelas. O Concello de Vigo, como decíamos, triplica a súa colaboración coa Federación de Librarías para as dúas feiras de libro. Como mencionaba correctamente Abel, estará en primeiro lugar a Feira do Libro Novo, que terá lugar do 1 ao 7 de xullo na Praza de Compostela, e cun horario dende as 11 ata as 2 e de 5 a 9 horas. A do Libro Antigo Educación, tamén como correctamente mencionabas, terá lugar do 20 de xullo ao 4 de agosto, na mesma ubicación. Volvemos a insistir que nos animamos moito e grazas por empatizar con nos dese xeito, no que haberá 19 participantes, 13 librarías, 6 delas de aquí de Vigo, 4 editoriais tamén e 2 institucións no Concello de Vigo. Pois chegaban os autores, que ese ambiente tan familiar, tan íntimo, poderíamos decir, nos consideramos que a Praza de Compostela é a ideal nun ambiente bucólico, tranquilo, sosegado, no que non hai presas. Mencionabas, Abel, que a Rúa Príncipe era ideal. Exactamente. Pero non por iso anda máis tranquila, máis sosegada. E unha Alameda, Gorka, tú me dirás se é certo ou non, que é un lugar máis tranquilo, máis sosegado, máis apetecible. Si é o que vos gusta. Nos agradecidos por ese apoio.